Puebla, que realizaría 1 hora 34 minutos e 58 segundos. A tan só 8 segundos do récord de España da súa compañeira Laura García Caro, 11ª con 1 hora 35. Copou o podio en home tras 28 anos consecutivos. 2006, 13 anos, a final do ano dos malla que fa. E ese colofón non era outro que un récord do mundo para confirmar a bondade do xa famoso circuito dos cantóns, sumado a un excelente elenco de competidores que ano tras ano se enchen as rúas da Coruña. E foi este ano a unha soa edición de cumplir os 30 cando finalmente a chinesa Liu Hong deu este regalo prestixioso circuito de cantones da Coruña. Non puido ter un millor e máis xusto homenaxe a recentemente falecida marchadora italiana Ana Rita Sidotti, ante cuya memoria agarraríase un minuto de silenzo momentos antes do comezo da proba, cada consecución dun novo récord mundial sobre o espléndido circuito coruñés que volvía ao seu tradicional trazado pola Avenida da Mariña. Ás 18 horas e 30 minutos do serán deuse a saída á proba internacional feminina de 20 kilómetros. En liña de saída xunto á aleta chinesa o equipo español ao completo xogándose unha praza para o Mundial de Beijing. Julia Tacas, Raquel González, María José Pobes, Laura García Caro xunto coas portuguesas Inés Enríquez e Ana Cabeciña compoñían parte do grupo que saía a disputarse o triunfo nesta edición. A climatoloxía e as condicións do circuito con algo de vento favorecían a proba que ademais contaría co calor e alento do público sempre entendido da Coruña. A estrela chinesa saiu non só para acadar o seu terceiro triunfo na prestixiosa carreira da Coruña, logo das súas victorias no ano 2012 e 2014, senón que tamén tiña como obxectivo o de acadar unha mellor marca persoal e tal vez achegarse ata o récord mundial. En condicións case perfectas marcaría un ritmo vertixinoso dende o principio. Este ritmo non puido ser aturado por ninguén e así, na mentras Liu ia detrás do seu obxectivo, o grupo perseguidor íase disgregando a medida que ian pasando as voltas. Pediuse ánimo, calor e aplausos para levar en volandas a Liu e iso foi precisamente o que acontecería. A súa última volta de 4.05 leváballe a reducir o récord mundial en 24 segundos e tras un segundo parcial de 41.59 pararía o cronómetro nun estratosférico tempo de 1 hora 24 minutos e 38 segundos, algo incrible. O anterior récord mundial de 1.25.02 estaba en posesión da rusa Yelena Lasomanova. A marca de Liu Hong é mesmo millor que as marcas das rusas Olimpiada Ivanova e Olga Kaniskina, que no seu día non foron homologadas pola IAF por o insuficiente número de xuíces internacionais en ambas as dúas probas, o que dá unha maior valor e importancia a esta marca. Isto, lóxicamente, non acontecería na Coruña, xa que o xurado estaba composto por 5 xuíces do panel internacional, ademais do xuíz xefe tamén do panel IAF. Para dar unha idea da superioridade de Liu, tanto técnica como físicamente, salientar que tan só recibiu unha tarxeta vermella. Doblaría a todas as súas rivais, agás da súa compatriota Qin Jian Zhengjie, quen rematou segunda a máis de 3 minutos, acadando a súa mellor marca personal de 1.27.44, así como a máis de 5 minutos da terceira clasificada, a brasileira Erika de Sena. A mellor española foi a aragonesa María José Pobes, sexta con un 31.49, que acadaría a praza para Pequín, salientando ademais o gran debut na distancia da júnior Lidia Sánchez Puebla, que realizaría 1 hora 34 minutos e 58 segundos, a tan só 8 segundos do récord de España da súa compañeira Laura García Caro, 11ª con 1 hora 35.01. No que respecta aos homes, nova victoria para a China da man de Wang Zheng, cun tempo de 1.18.00, a só 8 segundos de bater o récord do circuito. Malia elo, toda a actuación quedaría eclipsada polo récord do mundo da súa compatriota Liu.
A delegación chinesa tamén copou o podio en homes con Wang, bronce olímpico en 2012, sacando o mellor de seu en loita co seu compañeiro, o actual campeón olímpico Chen Ding, e Cai Celin, prata na Copa do Mundo do ano 2014. Dende o principio o trío chinés marcharía a bo ritmo, na que só o xaponés Isamu Fujisawa, Dan Bear-Smith de Australia e estrela local Miguel Ángel López puideron seguir o seu ritmo. Wang logrou rachar co resto do grupo tras o paso polo quilómetro 6. Tras del entrarían os seus dos compatriotas e a casi 30 segundos o trío de Fujisawa, Bear-Smith e López. A segunda metade foi testemunha dunha actuación en solitario de Wang, que incrementaría a súa ventaxa a cada quilómetro e que lle permitiría acadar a victoria definitiva cun tempo de 1 hora 18:00, quitando 44 segundos de ventaxe sobre Chen e 1 minuto sobre Cai. A loita polo cuarto posto resolveuse a favor do actual campeón de Europa e vencedor en Murcia hai 3 semanas, o español Miguel Ángel López, quen superaría por pouco ao australiano Bear-Smith e ao xaponés Fujisawa. Os instantes posteriores ao remate das dúas probas foron un ir e vir constante de parabéns para a nova plusmarquista. Nelas deixábanse notar ostensiblemente as satisfaccións que había tanto no seu equipo como na do seu adestrador, así como a dos organizadores deste Gran Premio que volveu a demostrar que a mellor proba de marcha do mundo ano tras ano. Acolleron unha nova edición e van 4 do Campeonato de España de Marcha en Ruta de Veteranos, que conquistou Rodrigo Domínguez cun tempo de 45:08 en categoría masculina e María Dolores Marcos con 24:24 na feminina. A representación galega correu a cargo do céltico Manuel Julio Angueira, bronce na categoría M40. Pola súa banda, as mulleres conseguiron subir ao podio en 2 ocasións, ouro para Pilar Iglesia do Lucus en W45 e bronce para Concepción Campos do Cuntis en M35. A atleta do Lucus, ademais, estableceu un novo récord galego da súa categoría cun tempo de 26:25. A nivel absoluto, o triunfo nos 10 km sería para Nil Rodes, da Agrupación Atlética Cataluña. Segundo posto para Cristian Curopos del Celta, mentres que o bronce se iría para Terras Lusas. Eles Daniel dos Santos completaría o podio masculino. En mulleres, de novo, 2 atletas portuguesas no máis alto do podio, Enda Santos e Catarina Márquez. A junior galega, Mar Chillón, sería terceira cun rexistro de 50-51. O triunfo no 5 km absoluto mixto foi para o galego Daniel Chamosa, cun novo récord galego incluído cun tempo de 22:08. Mulleres, novo triunfo para a familia Chamosa. Antía, do Comesaña Sporting Club, alzaríase co primeiro posto, seguida de Carmen Escarí e de Leiri Aramburu. Mentres esperábamos o comezo da proba internacional, tivemos ocasión de falar cos irmáns Chamosa. Bueno, con nosotros los 2 hermanos Chamosa, los mejores marchadores del momento de Galicia, y hoy aquí en Cantones de La Coruña, ¿cómo te encontraste? Yo pues bastante bien, para los entrenamientos que estaba haciendo últimamente de la temporada complicada, pues estoy bien. Bueno, tenemos Ima. ¿Cómo te sentiste hoy aquí en los Cantones de La Coruña? Pues muy bien, hice 24:10, que es la marca que me esperaba hacer, y a ver qué tal sale el Campeonato de España próximo. Creo que era la marca mínima, ¿no?, para el próximo campeonato. ¿Tú esperas que te lleven a la selección española? Pues eso espero, pero aún tengo que ganar a unas contrincantes. Campeonato de España. Bueno, pues nada, gracias a los 2. De nada. Y muchas gracias a Citios Antifortius y felicitarlos por su 200 programa. Vale, gracias. Ademais, celebrouse o xa clásico trofeo Josefina Romero de categorías menores. Foron os encargados de abrir o Gran Premio Cantóns. 50 atletas das categorías menores saíron para percorrer distancias de 1, 2 e 3 kilómetros. Os gañadores serían Darío Huertas do Barbanza e Natalia Rivas do Cuntis, na proba de 1 kilómetro.
Denis Fernández, del Vila de Cangas, impoñeríase nos 2 kilómetros, mentres que en mulleres o triunfo foi para a marchadora do Gijón Atletismo Verónica Fernández. Nos 3 kilómetros, podium para Iria Rivas Iglesias do Cunti, seguida de Vanessa Blanco do Friol e de Ana Piñeiro do Vila de Cangas. En homes, os 3 primeiros en chegar á meta serían Joaquín Belando do Atletismo Vendralejo, Marcos Burgo do Friol e Helio Burgo do Barbanza. Estes mozos participantes tiveron a oportunidade de vivir o récord do mundo en primeira persoa, pedindo autógrafos e querendo fotografarse coa récord woman mundial Liu Hong. Falamos con Mauricio Gavilano, o delegado técnico da IA. Con nosotros todo un mito de la marcha mundial, Mauricio Gavilano, que fue el primero en abrir Cantones de La Coruña ya hace 29 años. Sí, 23 años que vengo aquí. El lugar de Coruña es un lugar muy importante por la marcha mundial. Organizaron la Copa Europa, la Copa Mundial y cada año el Challenge de la IAF. Y todo el mundo pasó para aquí. Soy muy feliz de ser el primer ganador aquí. ¿Qué diferencia encontrabas de aquel primer año ahora con la marcha actual? Creo que cambió como todo el deporte, el aspecto organizativo, el impacto mediático es diferente. Pero creo que venir aquí en Coruña siempre se pasa a sentir, escuchar bien la pasión por este deporte. Ahora estás con la IAF, ¿no? ¿Vienes como delegado? Sí, soy aquí como delegado de la IAF por esta prueba del Challenge. Muchas gracias. Muchas gracias y felicidades por los 200 programas de la televisión.